Bo día a todas e a todos. Comezamos ca primeira sesión destes 26º encontros que titulamos, como vedes no programa, Vivir e perdurar na nosa lingua. Quero destacar que con este título procuremos salientar que o foco estaba na vida, nas persoas que, ca súa memoria, manteñen o recordo dos seres queridos. Como se representa e se mantén ese recordo é o aspecto básico que imos tratar nesta xornada. No ámbito lingüístico, as persoas tomamos múltiples decisións ao longo da nosa vida, algunhas máis reflexivas ca outras. Por exemplo, en que lingua criamos os fillos e as fillas, en cal nos relacionamos en familia e cas amizades, en cal desenvolvemos a nosa vida laboral. A despedida e a maneira de recordarmos as persoas que queremos tamén é un momento de decisións importantes, un momento para mostrarmos coherencia co que esas persoas viviron e para elixirmos como o seu recordo debe manterse. Nesta primeira sesión, imos analizar esas escollas, tanto desde unha abordaxe teórica como desde un enfoque cuantitativo. Por unha parte, coñeceremos o valor da escolla lingüística nos actos funerarios desde unha perspectiva histórica, filosófica e teolóxica, exemplificado con movementos sociais que abriron camiño e axudaron a sermos conscientes destas decisións. Este tratamento abordarano a miña esquerda, conxuntamente Victorino Fernández Prieto. Pérez Prieto, teólogo, investigador, pensador e escritor, que iniciará a sesión coa abordaxe histórica Galegos de por vida, galegos até a morte. Continuará esta primeira parte o tamén teólogo e escritor Manuel Regal Ledo, quen reflexionará sobre as razóns da situación actual e fará recomendacións de mellora. Ambos teñen un amplo currículo investigando estes temas que poden consultar en detalle na documentación dos encontros. E a segunda perspectiva desta sesión busca presentar e analizar datos cuantitativos do emprego da lingua galega nos rituais funerarios. É un estudo aínda en proceso e aberto a participación, pero que xa proporciona algunhas conclusións esperanzadoras que nos poden axudar a mellorar no camiño de recuperación deste espazo. Presentarános este traballo David Canto Veiga, xornalista e músico que leva desde 2022 traballando na compilación de datos. E, por último, teremos un debate conxunto sobre estes datos, estas ideas e estas propostas que nos van presentar. Sen máis, non me estendo máis, dou a palabra a Victorino Pérez Prieto para comenzar. Grazas. Bo día. Está isto encendido? Sí, ok. Pois agradecido pela invitación a este encontro que constato con ledicia que hai moita xente nova, non sei se por razóns profesionais simplemente ou realmente por aprecio polo que aquí imos falar. Entón titulei o meu pequeno relatorio Galegos de por vida, galegos até a morte, que é o título do proxecto máis ambicioso e creo que máis valioso con moito que se fixo na Galiza contemporánea precisamente por celebrar o pasamento en galego nesta terra. O subtítulo puxenlle unha reflexión sobre a significación da lingua nos actos funerarios de Galiza. Entonces, fareino brevemente en 3 puntos, 2 un pouquiño máis longo e un terceiro que é simplemente darlle paso a Manolo Regal, bello amigo, bello porque xa temos anos, e amigo porque levamos moitos anos compartindo realmente moitas cousas. Temos historias nun aspecto algo diferentes, pero outras completamente compartidas en moitos aspectos, e seguro que haberá unha continuación. Entonces, o primeiro punto tituleino en Galiza nin se celebra a vida, nin se fai o pasamento caro alén en galego. Contundente. Unha materia pendente para que xa está feita a reflexión e hai os materiais para realizar un cambio necesario. Non é un título moi animoso,
bueno, pois hoxe poden cambiar as cousas, como decía Bernardo, e realmente elementos para facelo hai, o único que fai falla é que a xente queira. Entón, o pasamento é a fermosa maneira que temos os galegos de falar da morte, de falar da defunción, de todas esas palabras feas que o español non nos ten. Pasamento é unha maravilla, unha preciosidade, significa o profundo convencemento de que, como cantaban os curas nas celebracións de Ades, vita mutatur non tolitur, é dicir, a vida cambia, pero non desaparece. E o galego sabe isto e está profundamente metido na súa entraña. Por eso, eu diría que os ritos de pasamento, enterro, funeral, cabo dano, en moitos sitios segundo, terceiro cabo dano, etc. Estou convencido que é, non sei se o máis, pero desde logo dos máis con moito ritos importantes na vida galega, sobre todo na Galiza tradicional. Desde logo, os que anduvemos en parroquia sabemos moi ben que dos únicos días que se enchía a igrexa eran os enterros. Agás, na festa, bueno, pero sí, bastante, non? Pero, desde logo, donde se enchía era nos enterros. Precisamente por eso, algúns, Manolo, eu, Xosé Antón Miguélez, outros, decíamos con pena que ese día que se xunta a comunidade e está especialmente receptiva, que pena que ese día se traicione a lingua desas persoas que enterramos. Hai algúns anos, Pilar García Negro escribía un artigo no que ela me dixo que envíe o título porque parecíame demasiado duro, pero falaba un poquinho da traición da Iglesia e do clero a lingua da xente, dicir, concretamente fora o enterro da súa nai, e non houve maneira de que o cura sabendo encima que era unha persoa significativa, non? Entón, este rito é fundamental na nosa cultura e eu diría mesmo na nosa antropoloxía, no noso xeito de ser. A Santa Compaña é algo máis que un mito que os rapaces que coñecen o Halloween nin saben dela. Para min é unha tristura tremenda que en Galiza se celebre unha festa yanqui que encima non ten nada que ver coa fermosura de recordar os nosos mortos, senón unha cousa macabra. Hai quis vestidos de Dráculas, de killer non sei canto, pero por favor. Precisamente en Nós Diario hoxe iba un artigo que me gustou moito, eso que non coñecía o autor, no que decía, falaba da festa de santos e difuntos, e dicir, a nosa festa chamase así. Desde logo non ten nada que ver co Halloween dos gringos, pero que nin siquiera é o Samaín. O Samaín é unha festa celta, pero non estamos na Edade de Pedra, nin na alta Edade Antigua, estamos no século XXI e, desde logo, no século XX e antes, en Galiza, os galegos, celebramos a festa de santos e difuntos e ten unha relación coa morte moito máis sana, moito máis fermosa que o Samaín. Así que os que sodes profes, tedes nenos, eu invitaríavos a, bueno, os rapaces lles encanta disfrazarse, eso sí que o entendo, pero ao mesmo tempo, de que maneira os galegos aprenderon desde sempre que a relación coa morte non era macabra, senón que a relación coa morte, os nosos seres queridos, están aquí, viven, loitamos pola vida, a veces esa vida é tremendamente dura, chega un momento, ímonos, pero non nos imos de todo, quedamos aí. Os nosos difuntos nos acompañan, e non só no cementerio, sino nos camiños. Eu supoño que isto é máis doado vivilo no mundo rural, na aldea, que vivilo na cidade. Na cidade non hai camiños, hai luz todo o día, é realmente difícil sentir a presencia da Santa Compaña. Eu cheguei a dibuixar a Santa Compaña, recordo, para un dibuixo de encrucillada, e disfrutei facendo e non me resultou realmente tétrico, sino todo o contrario, non? Entón, até tal punto é importante, son importantes os ritos funerais na Galiza, que eu estou convencido que, sin os ritos funerais, prácticamente desaparece a Igrexa galega.
hai un chiste de Castelao boísimo, seguramente non o coñecedes, pero é do mellor. Entonces pon un cura de sotana, de tella, na guerra civil, e di o cura que temos problemas coas iglesias, é igual, non pasa nada mentras non nos usufructúen o purgatorio. Si nos usufructúan o purgatorio, quedámonos sin misa e olla e sin con que manternos. É dicir, a Igrexa, no sentido económico, pero no sentido humano, por isto decía, é un especial momento de encontro da comunidade, os ritos funerarios son fundamentais. Sin embargo, como é sabido, a inmensa maioría das celebracións religiosas que fai a Iglesia Católica, non sei se hai aquí doutras confesións cristianas, me temo que aínda máis minoritariamente noutras confesións cristianas e noutras religións que hai en Galicia, cos que teño eu relación, con irmáns protestantes, con musulmanes, budistas, etc. Estou convencido de que esa presencia aí aínda a ser menos que na Igrexa Católica e nesa é realmente pobre. Como é sabido, a Igrexa falou o galego ata a Idade Moderna, prácticamente, ata o século XV, non? E que ocorreu no século XV? Pois o que todos sabemos, non? É dicir, o que algúns celebraron o pasado 12, é dicir, unhos reis que son dos máis grandes do non sei que, e que para lograr a uniformización deste Estado que les querían realmente fora o Reino de España, pois necesitaron eliminar calquer cousa que signifique identidade diferente, non? Entonces, o texto aquel de Zurita, que cando se descubriu hai anos e se difundiu, eu era estudiante, falar de la doma e castración del Reino de Galicia era unha referencia que todos coñecíamos. Non sei se agora se sigue falando, pero realmente é un texto dun título tan expresivo que, e sobre todo porque esa doma e castración do Reino de Galicia, a nivel administrativo, organizativo e cultural, foi eficaz. Despois da doma e castración do Reino de Galicia, o que viñeron foron os séculos escuros. E se o galego seguiu existindo, foi porque seguiu existindo no pobo, e o pobo falaba galego, non? Entonces, sin embargo, a Igrexa utilizaba na súa liturxia o latín. A Igrexa utilizou o latín durante 1900 anos, ata hai 70 anos, ata o Concilio Vaticano II, non? En que empezou a decir, non, mire, se pode celebrar a fe nas linguas vernáculas. Despois direi o que pasou en Galiza, pero era en latín. Sin embargo, algo moi importante, a predicación, gran parte da oración, era en galego. E nos quedan algúns rastros. Manolo tenme contado algo que atopou el na parroquia de Pesqueiras de onde é nado. Entón, como recolle Callón no libro negro da lingua galega, mesmo utilizáronse penitencias físicas para castrar o galego da súa lingua, literalmente. A palabra é moi dura, penitencias físicas, é dicir, aquelo da letra con sangre entra, na pedagogía antigua era tido moi en conta, e a única maneira que tiñan moitas veces nos centros, sobre todo nos seminarios, de erradicar en galego era con castigos físicos. E deso falan as constitucións do bispo burgalés de Tui, nunhas normas con penitencias físicas por falar galego, arguindo que os estudantes eran bozales, moi rebeldes. Este dos textos máis antigos que temos ao respecto, si Callón acertou na súa pesquisa. Pouco valeu que despois no 18 as palabras de Feijóo, as palabras sobre todo de Sarmiento. Hai unhos anos escoitei unha cousa que me deixou agrallado. Sabedes en que acabaron gran parte dos textos de Sarmiento que non foron editados? En papel higiénico, daquela non había o rollo, verdad? Literalmente, o sea que no contou, estaban ali, estos papeles non valen para nada, vamos a darlle unha utilidade, non? Ou para facer o lume, ou para...
Entonces, as verbas, sobre todo de Sarmiento, máis que aínda de Feijóo, son tremendas de como o galego é útil para comunicarse e, ademais, se os curas non se comunican na lingua da xente, a xente non nos vai a entender. E gran parte da falta de formación religiosa dos galegos ao longo dos séculos veu precisamente de non entender. Encima, pois gran parte dos curas utilizaban esa linguaxe escolástica almibarada que non decía nada, non? Podían facer unhas cousas moi ben. Entonces, a cuestión da lingua converteuse durante séculos en algo oculto, rexurde co rexurdimento, e a Igrexa galega, salvo estas excepcións que contei, pois o cura de Fruíme, o padre Sobreira e algún máis, foi absolutamente seguidista desta traición á cultura, á lingua do pobo galego. Afortunadamente, co rexurdimento, a carón de Rosalía Pondal e Curros, houbo unha serie de persoeiros da Iglesia galega, nos que falo no meu libro Galegos e Cristiáns, se non o coñecedes e vos interesa o tema da Iglesia e o galego, pois aí creo que tedes un traballo bastante, xa ten moitos anos, pero seguro que en Set, en Galaxia, ainda lle quedan exemplares. Pois o caso de Manuel Pardo de Andrade, José Antonio Pose, Saco e Arce, que é máis coñecido, López Ferreiro, o bispo Lago González, poetas como Crecente Vega, Chaoledo, Rei Soto, etc. A xente de Logos, o antecedente de Encrucillada, non? Entonces, os ritos funerais da Galicia, como no resto da Igrexa, como decía, foron durante séculos en latín, e o único que era, digamos, na lingua da xente eran as prédicas, se acaso a catequese e algunhas oracións en galego. Manolo trai un libro publicado recentemente por Mero, precisamente sobre oracións en galego. Entón, que ocorreu? En 1965 concluye o Vaticano II, a primeira constitución do Vaticano II foi a da liturxia e di algo que foi fundamental e absolutamente revolucionario no da Iglesia, polo que houbera problemas en tempos, e máis que aquí, fora daqui, por exemplo, con China, con Xapón, con países de fora, e pódese celebrar a fe católica na lingua vernácula dos povos donde se estea. Punto. Acabouse a imposición do latín. Que ocorreu? Que a pesar de aquí ter un arcebispo moderadamente galeguista, don Fernando Quiroga, amigo dos homes da xeración, íntimo amigo de Ramón Otero Pedrallo, de Florentino Quevillas, etc., sin embargo, decidiuse que a lingua do pobo galego, a lingua mayoritaria, era o castelán. Evidentemente unha falsedade, porque daquela o 80 ou 90% do pobo galego falaba galego, contrariamente a ese 50% que nos dan os datos tristes da semana pasada, non? Pero, digamos que os curas falaban, aínda que viñeran de extracción galega e superan falar labrega, sobre todo, superan falar galego, se expresaban en castellano. Entón, esa foi a lingua. Esa gran tradición condicionou dunha maneira que é difícil de recuperar a celebración da liturxia e particularmente dos ritos funerarios en galego. Houve unha gran oposición a esta toma de postura da xerarquía. Por exemplo, por grupos xuveniles que daquela tiña moita forza, Deus Fratresque Galicia, concretamente a mocidade católica galega, no que destacaba ese entusiasta de Xaime Illa, que seguramente moitos coñecestes, eu tuve a sorte de ter trato cercano con el, realmente era un vello de 80 anos que era a maravilla da ilusión, da forza, da aposta, da esperanza, non? Entón, cando finalmente, moitos anos despois, se aproba a utilización do galego na liturxia, xa é tarde. É dicir, igual que antes era o latín, normalizárase con traballo, porque tamén costou con traballo deixar a misa en latín para pasar a misa en español, e os curas, en vez de estar de cu, con perdón, estar de frente a xente. Eu tuve un tío cura, e iso de decir a misa frente a xente costoulle un mundo, el miraba sempre para baixo, non estaba feito. Pero conseguiuse, se normalizou.
despois de normalizada en español, que era a lingua culta deste país, dilles ahora, tedes que volver atrás. Nós que sufrimos castigos no seminario por eso. Patila perra gorda, que dicen en castelán castizo, non? Entonces, a pesares de que nos anos 70, 80, 90, houve un esforzo cultural realmente xigantesco. E digo xigantesco porque tuve a sorte de participar nel, de sumarme pronto. Levo máis de 40 anos nesto da inculturación do galego na Igrexa. Foi o traballo, como dixo Bernardo, de Encrucillada, de Irimia. Irimia é unha revista modesta, pero que levamos 1.300 números, é dicir, máis de 1.300 números como revista, foi a nosa terra e ningunha máis en toda a historia das publicacións en galego. E, sin embargo, bueno, pois unha cousa humilde. O Concilio Pastoral de Galicia, no que eu participei sendo estudiante de teoloxía, e o Concilio Pastoral de Galicia que chega, que foi entre os anos 74 e 79, chega unhas conclusións clarísimas con respecto á liturgia e particularmente con respecto aos ritos funerarios, que eu vos invito que leades. Di, entre as súas conclusións, as proposicións 3, a liturgia renovada da Pastoral da Iglesia, capítulo 5, a liturgia en galego. O Concilio Pastoral de Galicia pídelles a todos os cristiáns, bispos, curas e leigos que participen na promoción da lingua galega por ser un valor humano asociado coa liberación do home galego e a evangelización. Xa é moito dicir, non? Entonces, hoxe, cando un importante sector da sociedade está manifestamente pola galeguidade, quizás máis como aposta consciente que como presencia real, nese sentido estou de acordo co que decía Valentín, hoxe que temos máis medios que nunca para normalizar o galego, pois non. É dicir, os rapaces saben que non poden ligar en galego. Hai que ligar en castelán. E se dix unhas palabras en inglés, entonces sí que eres guai, verdad? Pero se non, eres un... A estas alturas eu digo, pero cando eu estudiaba nos anos 70, aposta polo galego, que habían estudiantado, eu teña relación con Erga, etc., que aposta ilusionada, e a estas alturas, 50 anos despois, ben, pois, esas son os avatares da historia, non? Pero, aínda así, cando un importante sector da Iglesia está manifestamente polo galego, vemos a xerarquía aínda reticente con isto. Ben é certo, reticente máis o baixo clero que os bispos. Realmente o arcebispo de Santiago, que tuve en ocasión de parolar con él este outro día no foro de Encrucillada, bueno, non só fixo a cousa en galego, apostou polo galego e dixo públicamente, e por iso digo agora aquí, con textura, o maior problema que temos para normalizar o galego na Iglesia son os curas novos e os catequistas novos. O maior problema. Non importa que os bispos digamos hai que normalizar o galego, esta é a realidade, non? Entonces, a relación da Igrexa de Galiza coa lingua galega é unha historia, eu teño escrito, entre a esquizofrenia e o surrealismo. Como a historia da relación digamos das autoridades políticas galegas co galego, é dicir que cando en Galiza falaban galego o 80 ou 90% da xente e en Euskadi falaban euskera o 10% da xente e en Cataluña falaban euskera 70-80, en Galicia con moito superábamos eso e, sin embargo, aquí a Igrexa non apostou como apostou fora e tardou moitos anos en chegar a traducción da Biblia ao galego. Por fin chegou e foi unha maravilla. Realmente é unha esquizofrenia porque a Igrexa, que é universal, como sabedes, por iso se chama católica, católica significa universal, a Igrexa universal, para ser galega, e o que ten que ser aquí, é a Igrexa do povo galego, non pode ser unha igrexa en Galicia, un enclave colonial, non sei que, senón galega, é dicir, metida nesta, saída desta realidade. En tempos era ben doado porque o 90 e tantos % dos curas que ían ao seminario ían falando galego
Arrancaban ya ali o galego, pero o galego quedaba como a raíz do toxo verde que é difícil de arrincar, non? É doado. Hoxe xa hai moitos curas que van ao seminario e veñen de familias castelán falantes, pero pode facerse a conversión. E en este sentido, quero creer que o actual arzobispo de Galicia, que ven dunha familia castelán falante, fixo unha conversión ao galego. Bueno, eu son de orixe leonés, xa con isto vos digo todo, e desde logo ninguén da miña familia falaba galego máis que eu, pero tuve a sorte de ter amigos e chegar a un convencimento, a unha conversión que quizás os neofalantes, esa conversión faise máis radical. Quedan 5 minutos. Bueno, entonces a ver se Manolo di por que pasou isto, que eu creo que ten que ver con velo presuntamente oposto ao universalismo cristián ou por razóns políticas. O galeguismo sempre se relacionou con progresismo e non. E mira, é dicir, Otero Pedrallo e Risco non eran xente precisamente de esquerdas, eran profundamente galeguistas, non? Entonces, segundo punto, galegos de por vida, galegos até a morte. Hai 25 anos iniciábamos nesta terra un proxecto para normalizar o galego, particularmente nos ritos funerarios cristiáns, titulado Galegos de por vida, tamén Galegos até a morte, no outono do ano 99. O proxecto formaba parte do bienio Irmandiño, 99-2000, que estaba dicindo estamos ás portas do século XXI, e o Cairós o momento adecuado para facer estes cambios en Galiza, non? Entonces, Chao, sempre co seu xogo de palabras, decía, temos que pasar dunha igrexa toledana a unha igrexa galega. A razón pola igrexa se desgaleguizou foi porque se impuxo a igrexa toledana. Convocaban e apoyaban unha serie de grupos e comunidades cristiáns que era ben simplemente nomearlos. Comunidade Cristián do Menovo da Coruña, Comunidade Cristián Cristo da Vitoria de Vigo, Coordinadora de Crentes Galegos de Compostela, Centro Xuvenil Don Bosco de Ourense, Movemento Rural Cristián Galego, Mulleres Cristiáns Galegas, Asociación Solidaridade Médico Paulino, Encrucillada, Irimia, Badal, Pasantías Teolóxicas, Urca. Son listas de realidades, non son nomes que están no papel. Porque, xa digo, coñecinas todas personalmente e estuve relacionado con elas, non? E eu decía daquela, escribira nun artigo, fai falla moita esperanza para iniciar na Igrexa e na sociedade galega un novo proxecto galeguizador. Xa íbamos un pouco cansos, non? Entón, Galegos de por vida foi o feito público do bienio que acadou máis eco nos medios de comunicación, prensa e radio, ao ser asinado por galegos das máis diversas idades, profesións e instancias. E este texto decía así: manifesto que a lingua galega é a miña lingua, a lingua do pobo, o que considero pertencer e a lingua que quero que me acompañe até a morte. Que chegada a hora do meu pasamento espero que todo relativo ao meu funeral e enterro se realice exclusivamente en lingua galega e, polo tanto, pido a miña familia, as autoridades religiosas e civís e os servicios funerarios que fagan en lingua galega canto teñan que facer público ou privado, oral e escrito. E concluía que se terceiras persoas, sexan da miña familia ou autoridades religiosas e civís, tentasen impedir a realización desa miña derradeira vontade, pido a calquera outro familiar amigo que tiver coñecemento deste meu desexo que tome todas as medidas para facelo cumplir en caso de absoluta imposibilidade que faga e que se me enterre en silencio. Contundente, asinado ante notario, papel mollado e moitas. E iso firmaron primeiro en Compostela non só, pois evidentemente, o bispo Araúxo ou teólogos moi galeguistas como Torres Queiruga, curas como Manuel Espiña, etc., sino galeguistas como Díaz Pardo, Avelino Pousantelo, Xaime Illa, o empresario Ramón Castro Mil, Agustín Sisto Seco, Alfredo Conde, etc. É dicir, foi calquer cousa menos un asunto clerical, foi un asunto da sociedade galega máis consciente. O primeiro acto realizouse en Compostela, o 30 de novembro do 98, o segundo en Vigo, no 99, en marzo, o terceiro na Coruña, o da Coruña, por certo,
foi no Salón de Actos da Real Academia Galega, o cal expresa claramente o compromiso da cultura galega con este proxecto que humildemente naceu de Irimia. O cuarto, en Redondela, como non é de extrañar, Pepiño de Redondela estaba ali moi... Bueno, Xosé González, como sempre chamamos Pepiño, que eu sei que continuou este proxecto agora con un máis recente, pois en galego, agora e sempre. Mais, a pesares desta aposta, eu levei un canal web cando empezaba internet, estamos falando do ano 99, estábamos... porque aquí había o canal Vieiro, eu tuve en relación con eles en Ferrol, e o traballo e o que ali recollimos, que eu teño guardados en arquivos, e era cuestión de publicar textos de grandes escritores, teño 2 textos de Neira Vilas, son unha preciosidade, que escribeu precisamente para isto, e apoyándonos completamente, non? E iso, nesa resurrección da que fala Bernardo, a mellor hai que destapalo. Pero, co comenzo de século, pouco cambiou a mellor e incluso a peor. É dicir, hoxe, con moito, hai menos parroquias na que se celebra a misa en galego que entón, moitas menos. Concretamente en Coruña, eu din os datos en algún artigo meu de Nos Diario e son para chorar, non? Entonces, estas últimas palabras da ilusión á frustración reflicten pois o que agora sinto sobre o tema. Bueno, pois a pesar de que eu pensei que neste momento, ademais do proxecto de En Galego Agora e Sempre, pois temos un proxecto moi bonito, con xente nova que naceu en Vigo, Fagamos Igrexa Galega, que intenta este esforzo galeguizador da Igrexa. Ora temos todos os textos da liturxia, todos os rituais en galego, temos un montón de música religiosa en galego, algunha moito boa. É dicir, que resulta absolutamente vergoñento que en Galiza hasta en eso se canten as cancións españolas que veñen de fora cando hai cancións galegas elaborado por compositores galegos moi actuais e que enganchan no colo da miña nai de Portasferro. É unha maravilla que colle, e eu experimentei como os nenos cantaban con esa. Temos todos os elementos, só fai falta a vontade, e eu espero que polo menos os daqui, os que sexades xente religiosa, axudedes nesta vontade. Obrigado. Empecé máis tarde.